As persistentes chuvias destas últimas semanas están a provocar novamente a mortaldade masiva de marisco nas praias de Noia, debido á baixa salinidade polo exceso de auga doce. Non é un problema novo, repítese prácticamente todos os anos, co aumento dos caudais e os correspondentes desencoros, pero non deixa de ser preocupante. Toneladas de marisco morto en praias como a de Testal, un dos bancos marisqueiros máis produtivos do Pósito noiés, poñendo en serio risco o traballo de máis de 1.500 mariscadores. A situación parece moi semellante á vivida hai uns anos, que lastrou a campaña marisqueira de 2023-2024, considerada unha das peores na historia da confraría noiesa. Ante esta situación de máxima gravidade e co fin de avaliar os danos producidos nos bancos marisqueiros, coa conseguinte repercusión na situación socioeconómica para moitas familias do municipio que viven do marisqueo, o Executivo noiés ven de convocar a Mesa Interinstitucional do Mar, un órgano creado en novembro pasado, na que están representados ademais das tres administracións, local, autonómica e estatal, colectivos como Plademar ou a propia Confraría de Pescadores. Dunha situación que é a alta mortalidade do marisco debido ás fortes choivas que houve estes últimos días, temos unha situación preocupante, entón, dentro do Consello o que facemos é activar a Mesa do Mar, unha mesa que pretende unir as administracións públicas, as distintas administracións públicas, colectivos e organismos porque teñen certa competencia sobre o noso litoral para, de algún xeito, buscar unha solución a un problema gravísimo que afecta a ría de Noia, que é esa baixa productividade do marisco nominalmente do berberecho, non? O que buscamos é sentar ao Goberno do Estado, a Xunta de Galicia e a diferentes actores implicados para que haxa un plan de actuación na ría de Noia. Tenemos que explicarlle tanto a Xunta como o Goberno Central cal é a situación, de onde partíamos e cal é a situación real neste momento. Consideramos que o marisqueo é a principal industria do noso Concello, por lo tanto temos o deber, cando menos, de ser o motor dese impulso que necesita a nosa ría.